Meis mellora o estado de 4 novos camiños no rural. As actuacións centráronse en Penente, O Pazo, Paiendes e Zacande, todos incluídos no Plan Marco 2017-2018. A Consellería de Medio Rural está facendo un esforzo importante, como dicía o alcalde, para facer investimentos nun concello como é Meis, un concello que está dentro de Rías Baixas, un concello onde ten bodegas importantes e onde ten plantacións tamén de viñedo moi importantes. Non? As actuacións contaron cun investimento de 68.000 euros e consistiron na sustitución dos firmes destes viais. A intervención mellora as condicións destes camiños, facilitando a chegada de mellores servizos aos veciños do rural. Este tipo de obras que o mellor non se valoran na súa medida, pero eu creo que son importantísimas, porque o que fan é que o rural, que do que falamos tanto e do que debemos de presumir ademais, para que poida fixar población o que ten que ter e servicios, se non iguales que os dos núcleos, os que viven nos núcleos urbanos si semellantes. Non? A intervención supuxo a retirada do firme anterior e a aplicación dunha nova capa a base de aglomerado quente de 5 centímetros de espesor. No lugar de Penente foi necesario tamén actuar sobre os laterais. Que ademais de facer o acceso con aglomerado, con pavimento, levamos a cabo e aproveitamos a obra que se está a facer para dotala de servicios, metemos saneamento, metemos abastecemento de aguas e deixamos unha zona que é a de Penente, unha zona que ten bastante futuro dentro do noso concello. Eu creo que prácticamente rematada ao 100%. Este ano o Concello de Meis tamén está a executar melloras nos camiños de Arousa, Guimeráns e Talide. A contía investida será semellante á adxudicada no 2017 e permitirá levar a cabo unha intervención global ao longo de 1.120 metros.